Moi bo día, querida xentiña de polo mundo adiante. Oxe, sabedes o que vamos a facer? Dille aí, Lolo, o que vamos a facer. Arrancar os xalliños. Vamos a arrancar os xallos elefante. Vades a flipar co grandes que son e co chulos que están. Vedes o tamaño destes xallos? Estes sí que son XXL, abuela? Son de elefante, pero así. Son, chamas así, Chámase, sí. chamas así. Son allo elefante, é un tipo de allo, mirade. Este ten moitos dentes, bueno, depende de como lle veña tamén o ano. Ten máis dentes ou menos, pero suele ter entre 4, 5 ou 6 dentes nada máis. Mirade para aquí. Cada dente, mira. Este é un dente de allo. Tamaño mandarina. E así é tamaño naranxa grande. Ti vas a acabar o cacho, porque a abuelita quer plantar aquí despois Repolos, os repolos do inverno. Bueno, pois, mirade, sempre lle salen así estes pequeniños, que estes son como unhas perlas de allo. Vou vos enseñar. A ver, tamén se poden sementar, pero para sementar eu prefiero unha boa semente, entón a boa semente de verdad son os allos en sí. Destes dentes, sacar e jardar uns dentes bons. Canto tempo levan na terra, abuela? Ai, levarán. Deben levar 7 meses ou así. Levarán, 7 meses levanos, Levarán, sí. Porque os plantamos a finales de noviembre, creo. Hai que plantar no inverno. Cando estas sementiñas están secas, escachan como se fora unha pipa e quedache como unha perla de allo. Que bo sabor me quedou na boca. Bueno, allo. Hai a quen non lle gusta, pero vou lá enseñar este, Espera que jato con guantes no casa ratones. Non si, abuela. Hombre. A abuela sigue collendo os allos. Mira para aquí. Mira pa ali. Mira. Dios, que contenta estás cos teus allos, Ah, pois sí. Este salelle como a casca dunha pipa e quedache como unha perla de allo. Isto está riquísimo. Eu non sei como non o venden como a precio de, non sei, de petróleo, de ouro. Porque isto está riquísimo, Estes alliños así redondos. Riquísimos. Bueno, mira, xa non podo con eles. Pero non é, Ana. Bueno, eu quero cavar aí e pos-mo aí na man. Claro, dijo moito, quero cavar e sacamos allos. Fácil, Entón, non sacando tens que poñer alguna, depois pero polos monte. Arre, me cago na chispa negra. Oh, Este pá, non lle vale nada, non lle vale nada. Un gato. Non, Que roñona é. pois sí. Os allos, ao igual que as cebolas, non fai falta facerlle eso que lle fai moita xente de doblalos e amarralos. Porque se o allo iba a ser grande, xa vai a ser grande igual. Porque estuvo ben abonado, porque estuvo nunha terra que lle gustou, porque o regastes cando había que regar, é porque ten a fertilización adecuada. É porque temos unha loló tamén. Gracias, Ana. Vou-me sacar eu para lá, home. Pero espera, muller, que estou a gravar o vídeo. Pero tamén estou. Gravas-me a min tamén a acabar. Te jodes. Espera lá, muller, espera lá, a rechispa. Colle pouco a pouco, porque isto ten a rabia. Sí, estes pesan, Non. Pero tamén se me podían cortar. Se corta agora. Cortar la brosa, non? Sí, claro. Ah, mijiña, xa. Mi madre, que... Bueno, non sempre, coño. Aquí. Que van alá, que non recordo. Sí. Plantamos os repolillos. Despois de sacar todos os allos, el Lolo está a preparar porque querenme plantar os repolos do inverno aquí. Teño que ir a comprar repolos que non sementín. Vou buscar o equipo de limpieza. Mamá, vou coller o equipo de limpieza. Vai, miña filha, vai. Isto sale Churras.
voulle quitar o cañoto, pero se o quixéramos enrestrar, o sea, facer unha restra con elas, non se lle quitaba, pero é bueno agardar sin restra. E se estuvera moi verde isto, se estuvera moi verde as follas, deixaríanse así, co seu cañoto, secar ainda unha semana ou así, para que o bulbo recolla todo o das follas. Pero realmente agora xa non lle fai falta. Entón quitámoslo, non si, Lolo? Limpiños, limpiños. O que pon menos. Sí. Se aquele sala daqui, escañada l'erva, ou escañadas todo polo chan, remexedes ben. Bueno, cuidado con la joña, van para o caldo, non? Queres de dar calajoña ás galiñas? Home, claro, metes entre min e Home, teño medo. están a ver quen pesca. Xa. Aí encontro entón. A máis xa verás o que sale, escarabillan aquí todo. E non che doi o riñón? Pois non, nunca me doi eu. As pernas, así como dixía a outra, por abaixo, non sei. Non, por a min doen por aquí, por abaixo non me doi. Outros. Quen era a outra? Unha. Unha? Que me preguntou, pero ti non lle era tal, tu non... É que nunca supe donde ti. Aí estaba chegou. É que miña nai di que non ten riñón. Non sei, a mí nunca me doi eu. Debeu de nacer sin el. Non sei. Que queres que te diga logo? Bueno, que vamos a plantar no tallo este, Lolo? Estamos a 1 de julio. Mira, por que non plantamos o safrán? Porque vamos tarde, va, abuela. Será tarde. Ahora é tarde, para o safrán é tarde. Eu dixolle de ir a comprar repolos para plantar os repolos do inverno, hai nos que plantar agora en julio. Porque lévalle ben medio ano estaren listos, os repolos lévalle 6 meses ou, se son deses grandes de A serrar. ver, sacademos de diante, que Ana está falando eu tamén. Veña. Canto queiras deixas, non? A ver, saca de diante, senón... Non podo nin traballar, non me deixan traballar. Deixan traballar, mulher. Oxe, a miña mamá encontrou un gusano, verdad, mamá? Cala. Como era o gusano? Pequeniño? Unha salchicha. Que vos enseña a foto. Era como unha Eu salchicha. Ainda me dá ahora grima. Dalle grima porque, bueno, a mamá os gusanitos non lle encantan moito. Non, non. Pero vou vos Pero enseñar. tamén mete medo, Ai, sí. E enseñolle o rapaz a ben estirado. Voulle enseñar. Védelo, está aí. É un tipo de gusano que pasa por varios estadios, pode pasar incluso por varios colores, porque hai moitos tipos, eu non os reconozo todos, pero é un tipo de esfinge, non sei se é esfinge calavera ou se é un tipo de polilla que con este tamaño hai algunhas que fan inmigración, como os paxaros, andan de arriba para baixo polo planeta. Se só tes un, non vai a supoñer ningún problema na horta. Non pican, non morden, non fan mal. O único mal que poden facer é que se están en unha planta que é pequena, a ver, comer comen. Entón, se van a comer e van ao mellor a destrozarche esa planta, cámbialo de sitio e xa está. A min non me importa que estea aquí. Vou a poñer aí a sombriña, porque así dalle a sombriña, védelo. Sí, está aquí. Esta é a sombriña. Esta planta é unha patata do aire, unha chayote, un xuxo, lle chaman por América Latina, creo. E non lle fai mal ningún, porque é unha planta que, aínda que un bicho lle coma 50 follas,
ten 300.000 máis, está en plena expansión e non lle vai a facer daño ningún. Despois vai a pupar e depois vai a formar unha polilla, unha especie de mariposa, un polillón moi grande e marcha, e xa está. O problema sería se tuviéramos moitas, pero se temos unha tampouco lle pasa mal ninguna, ninguén, porque quede aí a comer e a invernar e a facer a pupa para facer a metamorfosis. Aí de momento está a carregar a panela. Mira como carabilhan as galinhas, vistes? Bueno, ando a encontrar, agora que me vai eu, se rasco tudo isto. Este allo é un tipo de allo que non é o normal, a ver, ao mellor porque a veces así tan grande, non é o allo normal, blanco ou rojo que estamos acostumbrados. Mira, tiñen que secar aínda, Bueno, pois é outro tipo de allo, chamase allo elefante, xa son os dentes grandes. A ver, aquí na nosa terra, pois son moito máis grandes, porque eu sei de xente que os plantas non os ten tan grandes. Sí. Xa sei que me vai a preguntar moita xente onde vai a poder comprar. E non lle teño nin idea. Cantos anos leva isto na casa? Toda a vida. A xente non sabe canto é bu. Xa eu son velha, caralho, xa sabía daquela. Si, teñen que secar. Teñen que secar aínda. Despois cría unha capa amarilla e cada cabeza, sabedes que ten ao mellor entre... Poden ter 3, 4, 5 dentes, pero igual, suelen ser así as cabezas. Sí. E chamase allo elefante. Se o buscades, seguro que o podedes encontrar. E plantas igual que o outro allo. En noviembre, en diciembre ou todo máis en xaneiro. Mira pa aí que cabezaxa máis grande. Esta ten que secar. 4, 5. Con claro, non lle sacan as pieles. Non se poden sacar as pieles porque ten que acabar de secar el. Plantas en noviembre, despois en xaneiro ou febreiro botase unha pouca de borralla, necesita un tipo de nutrientes que non teñan nitrógeno, entonces pois eso, abonalos con fósforo e potasio, temos así, en junio, julio. Sí. Ponte para a cámara así, concho. Así, de repente, non queres? Dille aí cando escollemos, no verán. Claro, no verán, pois é no verán, en julio non. Estamos en julio, estamos a primeiros de julio, pero despois, en 3 ou 4 meses se teñen que volver para a terra. Para a terra, sí. O sea, este é para comer agora no verán, para darlle ás galiñas tamén, para que coman, e nada máis. Ala, veña, pase para traballar. Pase para traballar, rapaz, que vas a facer agora? Vou limpar aquí non vai. Querida xentiña, por hoxe nada máis. Coidadevos e portadevos ben, e desde logo, e sobre todo, sede moi felices.